A mí me pasa un pouquiño como Cornelis de Holanda, se me está olvidando bastante o catecismo entre San Gregorio e San Jerónimo. Estou facendo o lío de medo e xa é o terceiro intento que facemos para gravar este vídeo correctamente. Fai un momentiño falamos de San Jerónimo, o bispo que temos aí con as gafas na Basílica de Santa María, e que Cornelis de Holanda pois se lle ocorreu poñer a San Jerónimo, que na súa vida o home mirou unhas gafas, pero como tiña que representar co libro, cun libro na man, cunha Biblia, dixo, se este home está leendo, en Holanda xa había gafas, pues, eu metolle unhas gafas para que lea ben. Pero agora vamos falar, vistes na fachada, cando voltades a Pontevedra, a Santa María, vos invito a que vallades a parte, a fachada principal, e dende o lonxe vedes a fachada que é enormemente espectacular, é unha obra preciosa, eso non ten discusión por parte de ninguén. E vos vades fijar arriba, no cumio, onde termina a fachada, que hai unha representación da Santísima Trinidade. Na Santísima Trinidade sabemos que está Pai, Fillo e Espírito Santo e que o Fillo se senta á dereita do Pai. Iso é o que dicen as normas da Iglesia Católica. Pero en Santa María, me imagino que tamén fruto do pouco catecismo que recordaba Cornelis de Holanda, o arquitecto, representou a Cristo, o Fillo, á esquerda do Pai. Claro, se eu me poño na fachada, vexo que o Fillo está sentado á dereita miña, que son o espectador, pero esa non é a representación é, tendría que ser a esquerda miña para que este á dereita do Pai. Cornelis de Holanda comete este error, eu non coñezo tampouco de outro que se haya cometido desta envergadura, leva 500 anos o error aí, que dure 500 anos máis, non vai a ser que o emene, deixade as cousas como están, que non se toca a autoría, pero fijádevos que dentro das singularidades deste templo, Cristo se senta á esquerda do Pai. E como tocan as campanas, esa se vai escoitar pouco, e non quero rompervos máis a cabeza, vinde a Santa María Maior e vede esta singularidade da fachada. Ata despois.